Hola, bos días, chámame Visi. Bueno, a miña relación co mosteiro de Monte de Ramo, que aparte de vivir sempre en Monte de Ramo, xogar aquí dentro deste mosteiro, traballo no concello, a veces na oficina de turismo, enseñando o mosteiro, e tamén cos nenos cuidos antes de entrar ao colexio. Eu recordaba como unhas palleiras, onde xogábamos ao escondite, onde no medio que no patio do colexio había un pozo grande que incluso che dicían moitas veces que non te podías meter, que era moi profundo. Este é o claustro de hospedería. Aquí este claustro, pois, hubo unha panadería, a maioría son viviendas, cuadras e bodegas. Eu aquí ainda recordo cabalos, pestas atadas, as vacas, a palla, a leña, todo, incluso tamén como garaxe de coches. Incluso hoxe, se acaso non chegase a estar o colexio, que hai 25 anos, pois ese claustro hoxe estaría perdido. Según este, se mantén, porque claro, é de particulares, pero outro non, outra xente que viña, collía unha pedra se lle facía falta e collía de todo, así está. Hoxe aquí hai un restaurante, da lá vive outra señora, veciños moi pouquiños. Antiguamente dicían que non había ningún burato do monasterio onde non vivise algún veciño. Isto é algo que, o que nace aquí, é sobre todo ver de como estaba a velo agora, algo moi grande. Por esa porta entraríamos ao colexio, é o acceso que teñen os nenos, o primeiro que veríamos sería o claustro procesional, que sería o patio do colexio. Este lugar era aquí onde viñamos a xogar ao escondite, todo isto estaba rodeado de palleiras, cada un tiña o seu trozo. Eu penso que non había persona aquí no pobo que non tuvese un pequeno ou comprado ou facíase propietario de a xente viña aquí, collía unha pedra e levaba para unha finca. Houbo moito espolio? Muchísimo. Vamos hacia arriba. Ahora imos á sillería. Podemos ver esta imaxen, que era como se encontraba a sillería hasta o inverno do 2001 que se restaurou. E agora, pois, quedou así. Faltan muchísimas tablas na parte de arriba, labradas. E que a xente, antiguamente, cando isto estaba cerrado, pois viña, collía unha tabla, levaba para casa, ben para facer unha porta, ben para queimar. Pero a xente que levou estas tablas de arriba sabía perfectamente o valor que tiñan e o que se levaba. Chegámonos para ver o retablo. Por il choveu moito tempo. As piezas, claro, cada vez se deteriorou máis debido á humedade, porque todo é madeira de castaño policromada, debido á humedade e todo eso, hasta o ano 91 que decidiron sacalo de ali, meterono aí na sacristía, con calefacción, deshumidificadores, limpiárono, saneárono, e a partir do ano 2005, pois volve a estar colocado no seu lugar orixinal. Visi, os veciños de Monte de Ramo, que lle gustaría que pasara neste mosteiro? Que o colexio se mantuvese e que fose para arriba. Eu penso que tamén moito lle gustaría o culto aí na igrexa. E, bueno, que non fose para baixo. Pero, bueno, aquí vai para baixo porque a maioría é xente maior, fallece ou vaise cos fillos, entonces encantado de virnos a visitar. Vale? Chao. Irene Lamelas Domínguez. O meu primeiro recordo, cando tiña poucos aniños, que na miña casa había funeraria, que xugábamos entre as tumbas. Non tiñamos medo. Cada un tiña a súa casa, aí houve un café, cando veo a televisión íbamos a vela aí porque era a primeira televisión que había. Eu dicía que vivía nun mosteiro e chamaba a atención. Eso de que eu vivira nun mosteiro, dime que privilegiada. Son privilegiada porque as paredes que temos na casa non as hai en ningunha casa do pueblo. Isto foi vendido a trozos porque na desamortización quen vendeu foi o Estado, vendeu un que lle chamaba Seico Torero. Eu seino de referencia, porque a miña casa era do meu abuelo, e aquí nacemos todos. E eu que fui a primeira que entrei na escola a cociñar para todos os maestros, e todos os maestros casi se foron chorando de Monte de Ramo, por os nenos incluso, que eran privilegiados, estes nenos, porque aquí non nin eran guerrilleiros, non lle daban un problema aos maestros. A ventaxa que teñen estes rapaces aquí, que, como dicía, pois os 3 anos que levo ensinando son maiormente nas aldeas, son que os nenos de aldea son moito máis naturais, moito máis espontáneos, non están nese fenómeno PlayStation. Cunhas castañas vamos facer unhos xogos populares e eles agradeceno moito. E a desventaxa é que, claro, que
quizáis o ser tan poucos nenos e sempre ter esta relación familiar que é boa por unha parte, pero é mala no sentido de que igual sabes, produce que se son un pouco máis introvertidos. E logo hoxe, en vez de comer no comedor e ir sentados, como facemos sempre, pois hoxe teremos unhos bollos preñados con chourizo, un pouco de empanada. Faremos así, contaremos un pouco que é a historia do Magosto. Eu chamo-me Diego, Santiago, Xosé, Marco, Estrella, Álvaro. Que o que che gusta da tua escola? A iglesia, porque é un mosteiro antigo, que é moi grande, foi fundada por unhos monxes, é moi bonito ver, entrar e xa ver o retablo do siglo XII ou XIII. E logo despois arreglaron para ser colexio. Ten de malo, non sei, de malo creo que non ten nada. Ten moi poucos rapaces, 15 rapaces, agora foise unha e si, eu quería seguir aquí, pero agora estou en sexto e xa vou pa Macedo. Bueno, isto é o comedor donde, transformase un pouco en comedor. Para mí, o que ten de especial é que te estás comendo agora, que sei, unha tortilla de pataca, miras para arriba e ves este teito. Simplemente este xesto que faz de, estou me agobiando un pouco, miras para arriba e dices, que xa te desestresas no momento. Si, dentro desta cociña que agora está en desuso porque xa traen servicio de catering por ser poucos nenos, eso se empregan así o que o lavaveixelas e había mesas e bancos en las feiras, os tratantes era a xente que viña comprar o ganado, pois agora comían por 3 pesetas ou 5 pesetas ou así, me entendes? O que era o monasterio estaba todo con viviendas, éramos moi unidos nas matanzas, era distinta a vida de hoxe completamente. E acórdome, por exemplo, que o colegio todo tirado, aí xogamos as escondites. Eu hoxe vivo gracias ao monasterio, ao turismo, senón hoxe este pueblo estaría fundido. Estamos aquí quitándolle o número para a lotería, o 7. Non, é un instrumento así un pouco feito na casa, porque era o tambor dunha lavadora. Entón, poñémosle aí cuns pés encima das brasas e tentamos que xasen as castañas, comendo aquí un pouco de chourizo, con pan deses preñados e tal, os bolos preñados e está ben. Despois estás facendo aquí e tes o claustro aí, entrando a xente, facer fotos e tal, é bastante especial. Se cuadra non é moito, pero un pouquinho. Pois como bocadillo, é fácil, só le quitar a pella e a cousa que ten fora e comelas. É fácil así. Queima carajo. Trouxas unha rapaza, o trouxolles o pai. Como vos gustan as castañas? Asadas, claro. Cocidas non vos gustan? A min si. Eu nunca probei. Chico.